Estamos en este momento a disposición de las autoridades judiciales, que son las que están mandando, practicando el protocolo de identificación, de autopsia y posterior comunicación a familia. Y en función de la información que nos dé las familias, adoptaremos una decisión, que puede ser una celebración o día de mañana en un lugar concreto, que puede ser Santiago o outro tipo de celebracións máis espalladas en función do lugar de residencia dos falecidos. En todo caso, ao longo do día de hoxe vamos a dar información, o presidente do goberno se vai reunir co comité de crisis, iremos dando información ao longo de esta mañá e desta tarde puntualmente. O presidente do goberno ten previsto visitar a zona da traxedia, ten previsto visitar no hospital os feridos que están alí, ten previsto facer unha reunión co comité de crisis e, por suposto, pois, pulsar a situación que neste momento estamos a vivir en Santiago e en Galicia. Estos tres hitos están confirmados e iremos concretándose algún máis a axenda do presidente do goberno, porque vamos a ter unha reunión de forma inmediata no aeroporto de Santiago.